Hoy un gran día vai a ser. Este ten que ser o ano no que cumpramos coa xenda da paridade. Precisamos enviar a mensaxe dende as institucións de que cremos nas mulleres. Sen nós non hai futuro. Temos que ser partes das decisións. A corresponsabilidade como norma e non como honrosa excepción. Demando unha aposta valente, unha resposta contundente. Xa hai unha canteira de igualdade formándose para encher estadios de consignas que pidan unha vida libre de violencia para as mulleres. Tamén hai moitas mulleres máis maiores ca min, máis sabias ca min, con máis anos de loita ca min, que non pensan renderse na loita pola paridade, pola igualdade, na loita feminista. As cousas venen e van, nada perdido está. Hoxe un gran día vai a ser, presente o corazón. La cobija es una gran piel, nosotras sus células. La cobija es una piel viva y sintiente de dolores y alegrías de este mundo encarnadas en nosotras las mujeres. Todas estas mujeres que vedes aquí son las que fan posible que a Deputación de Pontevedra sexa una administración feminista. As mujeres somos fortes cuando estamos juntas. As mulleres somos grandes porque defendemos o principio máis importante, o valor imprescindible da humanidade, a igualdade. Por eso somos imprescindibles, pero tamén somos imparables. Que sí, que sí, que sí.